Ďakujem no, za no, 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 no. que o nacionalismo, o en algunha das versións, porque eu creo que tamén isto se debería comentar, hai moitas versións que, pode, que, que poden construir unha nación, eu creo que hai unha versión que ten unha vontade claramente emancipadora, que se conecta con todos os valores de emancipación humana e que xustamente é un facilitador da creación de espacios colectivos. É decir, eu, eh, as, no que se ten visto na historia, por exemplo, falando do, do galeguismo, do nacionalismo galego en concreto, porque eu creo que tamén saltar de nacións e, por lo tanto, falar de nacionalismos en abstracto pode ser unha eh, unha trampa que nos permite interpretar o mesmo fenómeno de formas distintas, se si, si baixamos ao concreto e o que sucede en Galicia, a tradición do nacionalismo galego, do galeguismo, eh, ten que ver fundamentalmente con esa, pro, esa promoción do espacio comunitario, do espacio cooperativo e, polo tanto, eh, e sempre foi un facilitador, un xerador de capital social, por decirlo de algún xeito, e, en ese sentido, creo que sempre reforzou esa idea de, eh, de dos lazos que nos conectan como sociedade. Entón, en ese sentido, funcionou máis como, eh, tamén, non solamente como un elemento contra outros elementos que poden ser eh pois de de dominación, senón tamén neste eh neste sentido de reforzar os lazos que nos unen. Eu collo aí, digamos, esa idea de Spinoza que me parece así como moi potente, entre outras cosas porque hai unha tradición intelectual moi desenvolvida e que que parece que todo que, digamos, eh todo que ten unha connotación negativa parece máis verdade non, o sea, é se si, si, si o facemos moi dramático no sentido de no sentido negativo, eso eso é que é máis máis real e máis científico, o sea, todo o que nos dá malas noticias parece que é máis real. Bueno, eu creo que debemos divorciar o que ten que ver coa cuestión eh eso a a o que é a verdade da eh da da cuestión do da eh, da do posicionamento respecto dela, entón eh, eu creo que un dos déficits que en xeral hai na reflexión, na reflexión intelectual ten que ver con, con esto, con pensar sempre que o, o negativo é máis real, pero tamén especialmente no que ten que ver con Galicia. Entón, eu falo no libro de, o que denomino como eh, unha especie de eh, de, identidade de, co, co, de identidade negativa de segundo grau, que quero dicir co, co de identidade negativa de segundo grau? Que é que Hai moita xente, moito intelectual en Galicia, ou moita moito pensador, digamos que reflexiona sobre a propia idea de Galicia cun, cun sempre cunha perspectiva negativa, o sea, sempre como eh facendo gala da impotencia, da incapacidade que temos, se poñámonos en comparación con Cataluña, sempre en comparación con sempre elementos que nos remiten a frustración negativa necesariamente, o sea, sempre nos poñemos elementos de comparación que nos que nos abocan a frustración. Entón creo que en ese sentido desbotamos a potencia das posibilidades que temos e, e eso por unha parte e por outra parte creo que tamén como de algún xeito de Espinosa, eh, creo que esa potencia ten que ver co co coas paixós alegres, ou decir, con ser capaces de narrar eh un eh conectar, mover as emocións que nos que nos permiten ser mellores. Entón, eu creo que esas emocións en positivo que eh moitas veces se se deixan de lado, pois creo que eh creo que que se deixaron no relato xeral en moitos dos relatos do galeguismo e creo que nos foi falta un relato positivo de país no no sentido de eh de de reforzar a capacidade e eu eso eh o sea, non como algo que que sempre vamos perdendo, que sempre vamos eh sempre vamos a menos, sempre e tal. Entón, esa cuestión que, bueno, a veces eh te, se todo ten anclaxe na realidade, claro, pero tamén creo que un relato eh ilusionante, un proxecto compartido de país tamén pode ter, digamos, esa base de eh de eh eso, de anclarse cos co, digamos, cos coas paixós alegres que teñen que ver coa emancipación e con que teñen que ver con que con ese relato de ilusión que ten cabida, e creo que solo, eu solo coñezo movimentos de emancipación que conectan con pulsións alegres. O sea, creo que se si, si, si nos abocamos a, a esa tristeza no sentido amplio, pois pues creo que eh, tamén eh, estamos xa perdidos de antemano. debemos pensar o proxecto nacional como un proxecto de eh, profundización democrática. Eso, digamos, sería a cuestión central de, de, digamos, do libro. O libro o que pretende é que eh, parece sempre que o nacionalismo é algo a nación, é algo que nos pasa e non algo que construímos, entón eu creo que o central é pensar a idea da nación como algo que nos facemos, que facemos colectivamente, e que e que nos e que ten que ver con esa creación colectiva comunitaria, pero tamén co co coa mellora das persoas que participamos nese proceso de construción. Entón, nese sentido, creo que é moi importante que vexamos que eh que haxa un unha proposta de país que sexa eh que sexa radicalmente anclada nesa construción e, polo tanto, sexa teña un punto necesariamente de indeterminación, é dicir por qué o resultado do que queiramos que sexan os, os, os con nacionais. En ese sentido, creo que eh, o, o tamén eh, digo algo que creo que, que pode ser un pouco chocante, que se si un aspira a unha nación galega democrática, ten que ser, por, por definición, construída por nacionalistas e non nacionalistas. É dicir, é máis, hoxe, a maior parte da sociedade se considera non nacionalista e non por eso considero que teña que sexa eh, renuente a un proxecto nacional de país aínda non sendo nacionalista e por eso me parece que é moi importante que se impliquen. Sobre a cuestión, eu creo que en ese sentido o a potencia, digamos, do galeguismo sempre foi vincularse, como decía antes, a a todos os movimentos de emancipación que houve en Galicia os, os realmente existentes. Entón, nese sentido, creo que activamente ten moito que ver con eh, co que pudo ser a construción de Portugal eh despois da revolución, entón en ese sentido sí que me parece que que é unha cuestión interesante, pero tamén creo que eh é moi distinto construir un unha nación so, eh so, adecuada aos límites dun estado que que construir unha nación desde un espacio que non ten estado ou ou desde ou dos instrumentos que poden ter eh ámbitos como unha comunidade autónoma. Creo que son eh digamos a construción moi diferente porque eh en porque sempre a a construción de unha nación desde un estado eh sempre ten tam, tamén unha eh unha escora Eh, relativamente eh, como diríamos eh, de de golatría nacional. E entón, eu creo que eso a min tamén me parece perigoso. Eu creo que hai que construir un relato de nación que seja, que teña unha, que teña unha, unha potencia de emancipación, pero creo que todo o que poderíamos pensar que a o nacionalismo en canto eh, por poñelo, por poñelo o paralismo nunha persona, comprender o nacionalismo como un egoísmo colectivo, creo que a min eso non me ten maior interés tenme moito interés no que ten que ver con a autoestima colectiva como un elemento que nos permite ser mellores e ademais, eu tamén aquí introduzo outro elemento que é o de, o, digamos, e conecta co primeiro que decías coa idea de Hannah Arendt da política como unha creación é dicir, eu creo que eh, a política non é un xogo de suma cero onde solamente, tamén está esa dimensión do xogo de suma cero que é o que o que che o que che dou a ti quitasmo a min, o sea, digamos é un, ten esa dimensión da dominación, pero tamén creo que a política pode ser construtiva, pode ser creativa, pode ser que a cooperación entre moitos permita ampliar as posibilidades do que somos. Entón, nese sentido me parece que o galeguismo é un elemento favorecedor de eso. Entón, ensancha as capacidades do posible non é que sexa simplemente o eh o este xogo de suma cero, senón que pode ser na dimensión cooperativa un xogo de suma positiva onde ampliamos o que somos. Entón, esa idea, digamos, de xogar co con aumentar as capacidades me parece que ten mm, que é moi interesante e que, e que tamén eh, non se ve solo, permite non ver o galeguismo ou o nacionalismo solo como unha pelea con Madrid, sino como un, unha ampliación e unha mellora das capacidades que temos como, como país. eu creo que hoxe hai moitos nacionalismos e moitos galeguismos, entón, creo que hai unha corrente que, de algún xeito, foi a corrente central do nacionalismo, que, a meu xuicio, eh, continua, digamos, con unha, eh, de, con unha concepción, por un, por un lado, en boa medida, patrimonializadora do concepto de nación, e, por outro, por outro lado, creo que, eh, creo que é reduccionista, no sentido de que considera que Sólo hai unha, hai unha versión eh, de nación e creo que eh, a súa maneira de conformar, digamos, de entender a nación é que o conxunto da sociedade se sume a esa idea e non tanto que sexa unha construción colectiva, tal como eu vexo. Entón, eu creo que eso ten bastante peso, por decirlo en términos brutos, é dicir, eu creo que a concepción de, pois, de risco ou digamos, que, que estaba como un, unha versión relativamente esencialista e acabada da nación eh, pois continúa sendo bastante presente e non tanto como unha construción social que eu demando democrática, se si é unha construción social. Entón, en ese sentido, creo que hai unha, unha digamos, hai un, grupo importante dentro do nacionalismo que continúa nesa posición, pero creo que hai outra xente que está reformulando isto de forma claramente aberta, no sentido de que considera que isto eh, pode ser que a nación pues, é eso, é, un, é unha construcción, e, polo tanto, pode ser un elemento que nos permita que, que o, bueno, no que un se identifica con un proxecto colectivo con outra, con outra xente, e que eso non é alleo o que está sucedendo no eh noutras noutras dimensións, non? No que ten que ver coa identidade e aí a cuestión da lingua é un síntoma, pero non é solamente. Eu creo que houve un momento onde eh unha parte do Partido Popular entendeu que eh poñer eh enfrentarse a unha a idea nacionalista digamos, a idea de nación dos nacionalistas lle salía rentable porque entendía que a maior parte da sociedade estaba en contra desa idea de, de, de nación. Entón, eu creo que fixo unha confrontación deliberada á cuestión da lingua, si, sería un dos exemplos, o sea, non o único, pero eh porque eu creo que tampouco tiña non tiña demasiado que ver coas políticas reais que facía, senón coa confrontación simbólica co mundo nacionalista, e entón, digamos, eh, tiña, todo, tiña moito que ver coa construción discursiva que, de alguna maneira, marginalizaba o nacionalismo como eh, a imposición, os que queren estar, que están en contra da liberdade, todo. entón, eu creo que aí sí que fixeron un movimento, creo que despois se volveron un pouquiño atrás porque viron que eso non lle tiña tantos réditos, porque eu creo que houve moita xente na sociedade que tampouco comprendeu eso de todo así, é dicir que eh, non era tan fácil eso de encasillar a ese mundo desa, desa, forma, pero o que sí que creo, digamos, entendo que, que, que está no fondo do que me preguntas, o que sí creo é que non houbo un relato alternativo por parte do nacionalismo que pudese ser e xemónico na sociedade. Entón, eu aí o que sí que vexo de forma clara é que nos, eh, digamos que eh hai un marco de interpretación que nos encasilla e que nos marginaliza. E entón, sí que hai un pouso na sociedade como se si fósemos, eh, como se si o nacionalismo fose algo eh, efectivamente que quere controlar a sociedade, que quere reduz, que, que é limitativo, que é que está a favor de determinadas imposicións de unha forma, un modelo de sociedade que queremos de determinada xeito. Entón, eu creo que aí sí que eh, de algún xeito a, a dereita ou o Partido Popular ou non solo, pero polo menos ese, eses grupos sí que foron capaces de encasillar nun ámbito marxinal a ese relato de nación. Eu o que creo, digamos, a, a vontade do que quería xustamente co, co libro é ser capaces de xenerar un relato que pudese ser eh, maioritario, que pudese ser hegemónico porque se vincula as, as, ideas na, en moitos casos universalistas como recoller ganar para nós a liberdade ganar para nós a igualdade ganar para nós a idea de fraternidade digamos, os elementos cos que se identifica boa, boa parte da sociedade ganalos para nós e ao mesmo tempo que eso fose unha proposta digamos, non só dos nacionalistas sino para o conxunto para o proxecto de país que se eh, propón. Querese decir, eh, entrar a combatir o relato hexemónico. E para iso creo que tamén, ahora que se fala moito desto, creo que teríamos que ocupar unha centralidade no discurso. Creo que teñamos que ocupar unha centralidade no discurso conectando non só con esas ideas que son mayoritarias na sociedade, sino tamén conectar coas pulsións, coas emocións, que eu creo que eh moitas veces se eh, desvincula o mundo da razón do mundo da emoción e eu creo que sempre, o sea, o que nos dín os neurocientíficos é que estas cousas están moi vinculadas e temos que ser capaces e tamén volvemos outra vez as pulsións de antes, creo que temos que mobilizar esas emocións que conectan coa maior parte da sociedade. Creo que iso é posible e máis creo que con o novo mundo que nos ven, creo que pode existir un relato de nación que conecte perfectamente co que é a pulsión hexemónica de cambio e de transformación en Galicia que creo que é maioritaria, como creo que é no conxunto do Estado, pero esa pulsión de cambio que parece que é allea a cuestión da nación, creo que per... a nación podría ser unha fórmula democrática de nación, creo que podría ser un proxecto facilitador de eso. Eu teño a sensación de que agora, digamos, algúns dos movimentos que hai eh, a respecto, digamos, da, de, eh, de abrir un tempo novo, un, un tempo constituinte, creo que hai moita xente que ten unha consideración de que a idea da nación eh, está aí, pero un pouco molesta, porque en realidade nos despista do que do que dos elementos que nos unen no conxunto da sociedade. Bueno, eu non cre, non teño isto nada claro. Eu creo que pode haber unha fórmula de nación que poda ser perfectamente inclusiva e que xustamente favoreza esta conexión que nos permita que nos permita ir máis alá e conectar a moita sociedade, a moito povo que Nese, nese proxecto de transformación. Creo que eso é posible. Se cadra nun coas palabras coas que falamos en algún momento, digo nun momento aí de forma provocadora no no libro que que se cadra o que precisamos unha nación do país, é dicir porque se cadra o termo nación non é válido. É moi duro decir isto, pero o termo nación non, igual non é válido para moita xente que si sí quere comprender Galicia como un suxeito político eh, mm, digamos común com como un suxeito político que eh, que é válido para ela e que e e sin embargo non o ve eh, todo o discurso nacionalista eh, parece que o, o expulsa de compartir ese proxecto eh, político eh, como eh, Galicia como suxeito político como com un proxecto compartido entón nese sentido creo que debemos, o sea, eu abrín, a, bueno, non abrín, pero bueno, decir, que propoño algunhas vías de, de darlle certa volta a isto e, eh, insisto, creo que esta idea de que a nación pode ser algo que molesta porque non é un punto que nos conecte e é un punto que nos separa a esa, eh, a esa digamos, multitude eh, que aposta polo cambio, pola por, por, por transformación do existente. Bueno pues eu son dos que creo de que se pode encaixar a idea de nación nesa, nesa multitude de cambio e que eso pode facilitar e non ao revés. O sea pode ser un elemento que permita eh, aglutinar e é máis. Creo que ás veces estamos vendo isto solamente na dimensión antagonista, por así decirlo, na dimensión da confrontación como un elemento que eh, un elemento que combate o establishment, combate o existente e, polo tanto, eh, se, se, se posiciona fundamentalmente no ámbito destituinte, pero creo que fai falta moito relato de cooperación para o que ten que ver co constituinte. Entón, creo que esa que eu creo que pode haber unha proposta de nación galega, chámese como se chame, pero de nación galega, que nos pode ser un elemento de, eh, de que nos una, un elemento que nos permita, que nos permita conectarnos e eh, ampliar as capacidades, como dixía antes. eu creo que toda, digamos que as experiencias que está vendo de, por decirlo de en concreto das mareas ou as, as iniciativas que está xurdindo de base cidadá, creo que son algo eh, non solamente que sea mm, interesante, digamos, no sentido de a posibilidade que haxa de chegar a gobernos, sino creo que é algo extraordinariamente refrescante para o mundo político. A xente que temos unha, digamos, unha, act unha actividade política de vello e que vemos esta, cre creemos que é eh, moi sano que haxa moita xente de fora do mundo da política tradicional que queira implicarse neses proxectos, entón, eso en sí mesmo xe é moi bon, pero ademais tamén que intente, que me parece tamén que vai no, no mismo movimento, que intente trascender os límites que encaixaban ou ben o nacionalismo ou ben a esquerda, que encaixaban, que de maneira tal que eh, marginalizaba esas propostas porque eran o que quedaban máis alado o Partido Socialista, ou, que, ou ben pola nación, ou ben, pero que que se definía exclusivamente en términos de, de identidade grupal e iso era un elemento que, que non permitía, que, que bloqueaba as posibilidades de ser hexemónicos. Eu creo que a idea de, digamos, do que no seu momento pois saliu tamén con Guañén Barcelona ou que está xurdindo aquí con, con Marea, xa veremos como se concretan, porque aí a verdade é que non todos os mundos son igual, pero a idea e as prácticas que se están dando nas propostas máis avanzadas, o que está claro é que desbordan eso. Entón, non solamente é Bon, polo que ten que ver coa relación cos partidos políticos, digamos na no que ten que ver coa implicación da cidadanía, sino porque tamén trasladan outro proxecto que coa potencia de ser hegemónicos e antes non existía, antes era esa cuestión de como canalizamos a rabia, como nariz, como canalizamos a protesta para que axa non sei cantos concelleiros. Entón, esta idea que tamén de alguna maneira Hai que dicirlo tamén en concreto que tamén se abriu en parte coa coa co, coa opción Podemos, é dicir que Podemos abriu un campo de posibilidades onde, de algún xeito, tra visibilizou que isto era posible, o sea, que non solamente era posible a eh, determinadas formas de participación distinta e con outros discursos, sino que gañar era posible. E entón, e trasladar esa nova e crear esa nova xemonía a través de ocupar unha nova centralidade era posible. Entón, en ese sentido, creo que este movimento que aglutina pois, pues, moito máis que eso, pois, pues, creo que, moi, que creo que ten moita forza. Sobre a cuestión do relato, do relato de país, bueno, non, creo que non ten, eh, creo que polo momento non ten demasiado encaixe. Hai algún encaixe, o sea, creo que a proposta Mareas eh, o que facilitou foi E crear un espacio referencial de Galicia a respecto do que é o conxunto do Estado. Eso, digamos, en vez de restarlle, eu creo que lle ampliou a potencia porque xustamente o que facía era incluir en concreto todo o mundo desa, digamos, desa onda de transformación que existe en Galicia. Entón, nese sentido, creo que ese relato de vincular a a eh unha proposta de democracia radical no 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 cidadán vinculado a un municipio con eh con esa proposta global de integración de Galicia, creo que eso eh creo que se reforzan mutuamente, o sea, frente a un relato que había, digamos, eh tradicional de confrontación da idea municipalista coa idea de un relato de nación, porque parecía que a demanda municipalista eh pois iba en contra desa construción colectiva, creo que a proposta das mareas reforza unha anclaxe democrática cidadá desa proposta de construcción de construción comunitaria. Creo que aínda quedan bastantes flecos por aquí, por exemplo, que que as propostas municipalistas están sendo municipalistas de municipios, de concellos, entón eso sí que é certo que é difícil, digamos trasladar eh, diná, propostas do que teñen que ver coas áreas metropolitanas, do que teñen que ver con eh, formulacións en común de distintos municipios e eso, digamos, o que, o que ganan do contacto coa súa realidade cidadá, a veces eh, poden perderlo na perspectiva de actuación conxunta sobre un territorio que é continuo. Entón, nese sentido, creo que unha proposta de Galicia, inte, digamos, máis ou menos integrada, tamén pode mellorar a forma de funcionar do das propias mareas e iso e sí que vai haber aí unha tensión. A min isto me parece que esta proposta eh debería debería dialogar co mundo co mundo, municip mundo municipalista para que eh para que nese sentido se avanzase, o sea que eh como digo, que sin considerar que se traslada unha idea pre, eh unha idea acabada de Galicia ao que teñen que ser os concellos, sin embargo, si traslade unha idea global do territorio e esa idea global do territorio permita unha comprensión do proxecto municipalista non como un, como un proxecto delimitado a eh, a unhas fronteiras do, do Concello, senón como un proxecto apegado á xente, Que me parece entonces en ese sentido creo que se pueden eh, que creo que no, no se avanzó demasiado en eso pero creo que esa conexión sería favorable para ambas.